Daniel Minimalia é guitarrista, compositor e multiinstrumentalista. Fai 11 anos daba clase de guitarra no Mestrevide, onde estivo hoxe para falarlle aos rapaces da súa carreira, pero tamén doutras cuestións vitais que o levaron a onde está agora. Foi o primeiro artista galego que gañou un Latin Grammy, pero tamén o primeiro español en obter 2 Hollywood Music and Media Awards e unha medalla de prata nos Global Music Awards. Un poquinho crear interactividade, non? Cos rapaces, coa xente nova novísima, por certo. E nada, falar un pouco da miña trayectoria, e bueno, un pouco, eu penso que das experiencias podes aprender moito, e entonces sempre é enriquecedor, tanto para min como para eles, e tamén tocarei algún tema. Os rapaces non tardaron ningún minuto en preguntarlle cal foi a primeira canción que tocou, como compuxo a súa primeira peza ou que significou para el gañar un Grammy. Que a música ten un poder moi grande, non? Tamén o que na educación é unha ferramenta pois moi importante, moi adoitada para, pois non sei, sementar certos valores, non? De traballo, de esforzo, perseverancia, entonces, bueno, algo moi bonito. Sempre hai un pouco de improvisación estas cousas, non? E demais tamén os rapaces van a facer preguntas, a partir de aí sempre poden xurdir moitas cousas inesperadas.